Axencia Galega de Turismo de Galicia polo traballo de colaboración constante que están facendo e pola aposta que están facendo por Valdeorras en xeral e pola Rúa en particular. Sabedes que para nós como concello a programación cultural e nomeadamente musical é unha pata fundamental da acción de goberno. Consideramos que, sempre decimos, que os pobos, por moi pequenos que sexamos, un pobo de 4.000 habitantes, de pouco máis de 4.000 habitantes como ten o noso, merece ter o mismo acceso á cultura que teñen as grandes cidades e que eso é parte tamén, que o gasto en cultura non é gasto, sino investimento, non? Entón, nese sentido, nos este brao, como tamén mencionou José Vicente, temos unha programación cultural moi ampla. Sabedes que antes aquí os braos eran, pois, bueno, primeiro era un fin de semana, non? Que eran as festas de verán, naceu a Bacofesta e agora temos un programa de actividades que nos ocupa prácticamente, respetando moito as festas de Petín, nos ocupa prácticamente todo o verán, e nese contexto de programación que está moi coordinada, está moi pensada, está intentando que todas as franxas etarias, que toda a xente que nos visita por un lado e tamén a xente da rúa teña acceso a distinta, bueno, unha oferta ampla, non, que cubra os gustos de todo o mundo. Nese contexto, como digo, o Son da Estación, que como dixo José, está pola segunda edición, eu creo que unha pata fundamental. Se celebra, como sabedes, nun entorno moi importante para nós, como é a Praza da Estación, que non queremos que quede fora da programación cultural. O ano pasado xa se celebrou aí, esperamos que este ano o tempo nos respete un pouquiño máis que o ano pasado. Sei que hubo xente por aquí que estuvo o ano pasado nos grandes concertos que tivemos, que a chuvia non nos axudou moito, esperamos que este ano nos respete máis. E un pouco tirando polo que decía tamén José Merelles, eu creo que a oferta musical que ven a este festival é espectacular. Xa foi espectacular o ano pasado, tanto The Rapants como Grande Amore son dous grupos que non que explosionaran despois de vir aquí, xa explosionaran antes, pero é verdade que este último ano pois foi moi importante para eles, non? E eles falan moito de Carlos Ares, eu que gosto moitísimo de Mondra, teño que dicir que Mondra tamén eu creo que está nun punto de dar o gran salto, son novas músicas, a música galega, e está moi ben que teñamos esta oferta, non? Non é só música tradicional, nos.